vai rematando 2017 e, ainda que temos a coordinadora de Esquerda Unida esta fin de semana, creo que xa podemos trasladar o balance de traballo que foi bastante intenso no político e no interno para a nosa organización. Na primeira metade do ano, con todos os traballos da Asamblea Nacional de Esquerda Unida, nun momento no que, ademais, enfrontábamos a renovación da dirección nacional e tamén a asunción dos cambios emanados da Asamblea Federal, e na segunda metade do ano, evidentemente, da implantación de todos eses cambios e dos plans de traballo das novas secretarías da que nos dotamos. E un dos deberes dos que nos marcamos en Esquerda Unida é pois a posibilidade de facer esta campaña de afiliación que os presentamos e que está dirixida tanto a simpatizantes como a persoas simpatizantes como afiliadas, coa intención de incrementar o número de militantes que Esquerda Unida ten traballando pois polos principios que nos consideramos, os principios políticos e sociais. Dende Esquerda Unida creemos na sociedade organizada para a loita precisamente contra todas as agresións que está suflindo a maioría, a clase traballadora. Falamos desas 700.000 persoas en situación de pobreza e de exclusión, ou falamos cos recentes datos do paro dese 80% de contratos precarios da mocidade, ou mesmo da regresión que sufren os dereitos das mulleres ou a situación dos pensionistas no noso país, non? Hai moitas maneiras de traballar organizadas, e as organizacións políticas, evidentemente, son unha delas. Nos reivindicamos unha ferramenta necesaria, unha ferramenta útil, evidentemente, para mudar esa situación e para pelexar polos dereitos da maioría. Polo tanto, nos trasladamos e facemos un chamado a todas as persoas que pensan como nos, que creen nos mesmos valores que trasladamos nesta campaña de feminismo, de ecologismo, de socialismo e de principios republicanos, a que se cheguen a nosa organización. É unha campaña que nace con vocación permanente, unha ferramenta que dota Esquerda Unida a todas as localidades e comarcas da organización para intentar achegarnos a toda esa xente que seguramente pensa como a nos, pero que lle costa máis achegarse a unha organización política, sobre todo polo descrédito que sufriron este ano, tamén bastante interesado por algúns elementos do propio sistema, non? E polo tanto, o que queremos é explicarlles como vemos nos o mundo e que medidas ou que creemos que temos que facer para mudalo e en que nos poden axudar. Nos poñemos, polo tanto, en valor a organización, as organizacións políticas, a nosa propia organización e a colectividade como ferramenta para mudar esta situación de recorte dos dereitos para a clase traballadora, e creemos, dende Esquerda Unida, que organizadas somos máis útiles, primeiro, no que colaboramos cos colectivos e movimentos sociais, porque sumamos máis, porque podemos apoiálo nas súas reivindicacións na rúa, cos propios sindicatos, na propia confluencia, porque evidentemente de maneira organizada, sendo máis e traballando proposta política, podemos ser máis útiles tamén en todos os procesos nos que nos embarcamos dende o ano 2012, e tamén organizadas consideramos que somos máis útiles na propia proposta política e na capacidade de presionar as administracións para que mude unha situación que agora mesmo é totalmente, pues, digamos, está totalmente cronificada dende o inicio da propia crise económica. Nos sentimos pois bastante orgullosas da presentación desta campaña, xa digo, unha campaña que se vai a permanecer no tempo, que funciona de xeito permanente dentro da nosa organización e coa que de xeito sinxelo pretendemos achegarnos ás persoas que queran escoitar cal é a nosa proposta e aportarnos. Non é unha campaña que este fundamentada na necesidade obxectiva tanto de facer as persoas afiliadas e de que pagan unha cuota e de que se fagan parte da organización, sino de que se acheguen a nós, de que participen e de que nos axuden a sumar. E, polo tanto, eu creo que
que esta ferramenta que os presentamos y que é tamén o traballo da dirección entrante de Esquerda Unida vai a ser útil para chegarnos a persoas que agora mesmo seguramente teñen máis dificultade para participar coa nosa organización. O que traemos son materiais físicos, evidentemente, pero é tamén a proposta para que a nosa xente das localidades e das comarcas fagan ese exercicio de falar coas persoas, de explicarlle o que é a organización. Somos un movemento político e social, temos 32 anos de vida e neste momento no que estamos traballando esa modificación interna de volvernos aínda máis movemento político e social e alonxarnos desa forma máis ríxida, creo que é un momento moi propicio para que todas as compañeras de Esquerda Unida poidan demostrar a utilidade que ten organizarse e loitar polos dereitos de todas, non?